10 erros comúns ao falar de persoas trans. Aclaración, eu son unha persoa cis, o que quere dicir que o meu xénero e o que me asignaron ao nacer coinciden. Non quero falar aquí polo colectivo trans. Se non pertences a unha loita, non podes ser o voceiro ou voceira de ninguén. Apoia, non invisibilices tomando mando. É común que as persoas cis se nos faga máis caso do que as persoas trans, aínda cando falamos delas. O que temos que facer é promover espazos para que as persoas trans teñan voz propia. Primeiro de todo, imos introducir os conceptos de xénero e sexo. En orixe, defínese o sexo como unha serie de características anatómicas, biolóxicas e fisiolóxicas que pretenden diferenciar biolóxicamente a femia do macho. Este termo utilizábase no campo da bioloxía para aludir á realidade biolóxica. Porén, hoxe sabemos que as categorías macho e femia deixan unha porcentaxe da poboación, similar ao número de persoas con cabelos vermellos no mundo, fora, xa que existen as persoas intersexuais. Ademais, as diferencias entre homes e mulleres non son naturais, senón que están organizadas alrededor do xénero, da división social do traballo, etc. Entón, que é o xénero? Dende logo, non é un sinónimo do sexo. Adoitábase definir en contraposición ao sexo como unha serie de aspectos psicolóxicos, sociais, culturais, etc. Cando nacemos, a asignación do xénero baséase no sexo, nos xenitais que teñamos. Pero que aínda que esta asignación condiciona a socialización posterior, non a determina. Por qué? Porque o xénero é un proceso multifactorial extremadamente complexo, do que falaremos noutra ocasión. Só nos queda aclarar 3 conceptos e comezamos. 1. A orientación sexual. É a atracción erótica, sexual ou afectiva cara a persoas do xénero oposto, do teu mesmo xénero, de todos os xéneros ou de ningún xénero, asexual. 2. A identidade de xénero é, moi simplificadamente, un constructo que fai referencia ao sentido de pertenza a unha categoría de xénero. É dicir, se falamos no binarismo home-muller, sería ser home ou ser muller, aínda que a realidade é máis complexa. E por último, a expresión de xénero. Como amosas o teu xénero, as estéticas, os comportamentos, as interaccións e as relacións que existen con roles asignados a cada xénero. Así, hai mulleres máis ou menos masculinas, pero non por iso deixan de ser mulleres. E agora sí, imos aló. 1. Non digas trapito, travesti, travelo, pero tampouco transexual. Usar unha linguaxe inadecuada tamén é discriminación, aínda que sexa inconsciente. Os medios de comunicación seguen a falar hoxe en día de transexualismo ou transexualidade, a pesar das miles de declaracións das persoas trans en contra destes conceptos. Por que tes que eliminar estas palabras do teu vocabulario? Pois ben, dende a década dos 50, especialistas da medicina como psiquiatras e endocrinos empezan a falar da transexualidade en tanto que trastorno mental que anos máis tarde se engadirá á lista da OMS. Campañas como Stop Despatoloxización Trans levan a que en 2018, sí, hai nada, a Organización Mundial da Saúde deixase de considerar a transexualidade un trastorno mental ou da personalidade e comportamento, aínda que pasaría a incluíla na lista relativa á saúde sexual, chamándoa incongruencia de xénero. En fin, como xa vimos, a identidade de xénero nin siquiera ten nada que ver coa sexualidade, pero é o que hai. Esta nova edición da Clasificación Internacional de Enfermidades entrará en vigor en 2022 para sustituir a vixente dende 1990, ano no que a homosexualidade saiu da lista. Queda moito camiño, pero non se pode negar que este foi un gran paso. Como podedes comprobar, o termo transexual ven dun contexto médico, co cal é razoable pensar que moitas das persoas trans non se van sentir cómodas con esta palabra, porque implica que é un enfermo que necesita diagnóstico e tratamento. Pero aínda hai máis razóns. Transexual ven de cambio de sexo, e o sexo son a grosso modo as características biolóxicas, por tanto implicaría unha alteración do corpo mediante tecnoloxías cirúrxicas e hormonais para axustarse á convención tradicional do sexo contrario. Pero xa sabemos que as persoas trans non teñen por que operarse nin hormonarse. Que termos debes empregar no seu lugar? Pois podes dicir simplemente persoas trans, que é máis curto e máis sinxelo. 2. Cis e trans son sempre adxetivos, nunca sustantivos. Non existe tal cousa como os transexuais, non son transformers. Cis tampouco é un insulto, nin nada negativo, senón un termo descritivo. Imaxinade ter que facer ensaios sobre esta temática repetindo miles de veces as persoas que non son trans. Se non existise, teríamos que falar das persoas trans como as outras. 3. Non digas un home que se sinte muller ou unha muller que se sinte home. A pertenza a un xénero non un sentimento nin unha emoción. Está ben claro, é identidade de xénero e non sentimento de xénero. Tería sentido que unha persoa branca dixese síntome negra? Por suposto que non. Nin xénero, nin raza, nin orientación sexual son un sentimento, senón unha realidade. Isto é perxudicial porque resta valor á súa identidade. Un sentimento é algo persoal, pasaxeiro, pero ninguén escolle o seu xénero. O único que podes facer é ocultar a túa identidade e vivir nun inferno.
4. Non salientes que unha persoa é trans cando non ten relevancia ningunha. A min quedáseme cara de, pois vale. Aínda que che sorprenda e sintas a necesidade de comentalo, non faz ningún ben. Axuda a normalizalo, non o trates como un evento extraordinario que merece ser comentado. E moito menos deas a túa opinión como se a existencia de ninguén fose debatível. 5. Elimina da túa linguaxe toda a transfobia, por moi humorística que sexa. Non hai mulleres con sorpresa nin nada diso. No pasa nada, Paco. La belleza está en el interior. Facer brincadeiras sobre un colectivo oprimido e máis nunha televisión pública ten como resultado que as taxas de suicidio en adolescentes trans sigan a ser dun 45%. 6. Non digas un home que quere ser muller ou unha muller que quere ser home. Unha muller trans posiblemente preferiría ser home cis e non complicarse a vida cunha probabilidade de paro de máis dun 80%, transfobia e menor esperanza de vida. Pero vivir negando a túa identidade é normalmente moito peor que iso. Non se trata de quen queira ser, senón de quen és. Tampouco te convertes no xénero oposto, nin naces no corpo equivocado. Este erro está baseado na cisnorma, que é algo así como a heteronorma, que defende, por exemplo, que unha muller trans nunca poderá ser realmente unha muller. Por qué? Pois porque ten unha concepción pechada e estereotipada de como ten que ser o corpo dunha muller. De aí a presión das persoas trans para operarse, someterse a cirurxías xenitais ou tratamentos hormonais para adaptarse a uns cánones que xa son inalcanzables para as mulleres cis. E digo eu, non sería mellor diversificar a imaxe estética da muller para incluirnos a todas nós, en lugar de ir xerando frustracións ou non cumprir os modelos imposibles e nocivos? Era vos só unha idea. O 7 é algo especial. Son 4 mandamentos para saber como tratar a unha persoa trans. En realidade, o único que hai que facer é informarse, facer un esforzo para nunca danar a persoa. É moi importante respectar os pronomes que che digan, non preguntar polo dead name ou antigo nome que tiña antes de transicionar. Tampouco cuestiones, xulgues, xeralices, etc. Nin fagas preguntas incómodas sobre o seu físico, os seus xenitais ou calquera asunto íntimo. Internet está aberto a túa curiosidade. 8. Non infantilices nin ridiculices. Por exemplo, non digas chicos e chicas trans cando dirías homes e mulleres se fose cis. En primeiro lugar, porque chicos e chicas é un castelanismo. Pilleivos. O correcto en galego é mozos e mozas. En segundo lugar, porque estás contribuindo a infantilizar a persoa. Tendemos a suavizar as cousas cando nos impactan. De aí xorden expresións racistas ben intencionadas como negrito en vez de negro. Chico trans é un eufemismo tránfobo, pero tamén responde á idea de que un home trans nunca poderá ser un home-home, sabedes? Unha muller real, auténtica, biolóxica, natural... xa estamos soando un pouco a TERS. Que son as TERS? Iso dá para outro vídeo. As persoas trans non son sintéticas, son de carne e oso, como a ti. Así que xa sabes, se un adulto, por que non chamalo home ou muller? 9. Non fales do movimento trans ou do transactivismo. Resulta que transactivismo é un termo copiado do inglés que inventaron as TERS. Home, outra vez estas señoras. Non existe o lobby trans e o movimento trans non existe como entidade única. Non saen polas noites a capturar persoas cis para obrigalas a transicionar. Existe un colectivo e é diverso como a todo. Ademais, as persoas trans non teñen a obriga de ter un máster en xénero, nin de ser as persoas máis deconstruídas do mundo. Normalmente a súa situación é un impulso para a concienciación social, pero non ten por qué. Haberá persoas trans que perpetúen os estereotipos de xénero como haberá persoas cis que os perpetúen, vaya, non che ten moita ciencia. De feito, en moitos casos ten a súa orixe na profunda disforia que senten, e no cispassing imposto. A cuestión é que non podemos cargar sobre ninguén a responsabilidade de representar a un colectivo inteiro. Eu só me represento a min mesma. @Masterchef, que vaya comportamento deplorable para poñerse a medalla da diversidade. 10. Última, non empregues indistintamente sexo e xénero. Agora que xa coñeces a diferencia, intenta incorporar a túa linguaxe. Distingue tamén orientación sexual, expresión de xénero e identidade de xénero. E para rematar, uns conselliños. O respecto non é só permitir existir. Se a túa definición de ser home implica ter pene, estás equivocado. Non lle exixas a unha persoa trans o que xamais exixirías a unha persoa cis. Se non sabes moito do tema, mellor cala e escoita. E, sobre todo, despréndete desa actitude defensiva ante o novo. Aprenderás unha morea de cousas.